Hola, Aitor. Boas tardes. Boas. Bueno, como estás? Moi ben. Bueno, veño-te buscar porque eu quero que me axudes, a ver se é posible. Despois destes últimos roubos de obxectos religiosos que se adoitan dar agora últimamente nas igrexas, eu quero saber todo sobre a compra-venda deste tipo de produtos. Tites algún? Algún nos queda, sí. Ensínasmos logo. Sí, sí, ningún problema. Imos alá. Vamos. Aitor, imos na man cun dos crucifijos que tens aquí na túa tenda de antigüidades. Estas pezas, por exemplo, que non teñen, imagino, tanto valor, non? Como é o proceso de compra-venda? Pódense comprar vos unha persoa normal así por así ou necesitan algún tipo de documentación? Este tipo de pezas en concreto non teñen ningún problema para ser adquiridas nunha tenda de antigüidades. Hai certas pezas con xa hai unha serie de indicadores que nos fan ver que xa teñen unha certa calidad artesanal. Xa hai que estar moi en contacto con patrimonio para non pillarse os dedos con este tipo de pezas. E xeral en Galicia adoita haber moita arte sacra ou non? En Galicia máis que moito arte sacro que pode haber máis no sur de España, en Galicia o arte sacro que hai é moi antigo. 500 e 600 anos de antigüedade. De calidade por antigüedade, calidade artesanal do mesmo. Aitor, cales son os indicios que che poderían chegar a dicir a ti que unha peza que chega ás túas mans poidera ser roubada, que non fose legal? Primeiro, antigüedade. Unha peza que xa ten máis de 200 anos, 150, 200 anos, é raro que chegue ás túas mans por parte dun particular sin documentación. Algúna vez chegou unos algún objeto que tiñamos sospechas de que pudera ser adquirido de maneira ilegal, pero para evitarnos ningún tipo de problema, cando temos unha mínima sospeita mínima, preferimos pasar e non ter máis problemas que pode acarrear adquirir unha peza con valor patrimonial. Realmente ten unha salida compleja no mercado. Non suele ser unha cousa que poidas vender tan facilmente nun compraventa. Suelen ser roubos por encargo de arte sacro, en pedra, e pezas de xa 300, 400 e 500 anos de antigüedade. Os obxectos de arte sacra non só poden atoparse en anticuarios como este, senón tamén navegando por internet, onde é cada vez máis habitual atopar arte deste estilo. Pero como é esa compra-venda pola rede, sobre todo, de que prezos estamos a falar? Pois esa pregunta, Yaiza. Pois esta compra-venda pola redes é un pouco arriscada, temos que dicir. E os prezos oscilan, así que se vos parece, imos por aquí e imos mirar. Veña. Porque eu hoxe estive facendo as miñas pesquisas, non? Estive mirando e entrei nun destes portais de compra-venda de obxectos antigos de coleccionista e o que me atopei foi o seguinte. Temos desde pois esta estrea relixiosa de 595 euros ata, atención, esta vitrina do presunto século XVIII por 12.000 euros. 12.000? 12.000 euros. Pero estás nos dicindo que nos podemos entrar na internet nun portal de coleccionistas e ter estas cousas para poder mercar? Efectivamente, Espiño. Nos podemos abrir un usuario, un contrasinal, subir unha fotografía, poñer un prezo e, a partir de aí, pois, que unha persoa compre ou non o noso obxecto. É dicir, este portal só actúa como intermediario. Que quere dicir isto? Que a persoa que está comprando non está sabendo moi ben, non é como María que viña de unha tenda, de velo físicamente, non? Entón, esta persoa está nos dicindo que nos vende un obxecto do século XVIII e nos, pois, temos que fiarnos. Iso sí, como sempre, hai unha serie de parámetros que nos poden guiar cara a fiarnos ou non da outra persoa. Por exemplo, se nos fixamos nas valoracións, temos nas dúas cinco estreliñas. Entón, en principio, se ve que houbo máis compra-venda con este, bueno, con estes vendedores e parece que a cousa foi ben porque os usuarios, en principio, valoran como positiva esa experiencia. E despois, nada arriba, ten unha T xusto ao lado desa foto de perfil que nos indica que este vendedor non é un particular, senón que sería unha empresa. Claro, Yaiza, pero en calquera dos casos non estamos seguros ao 100% de que estemos mercando algo real, non? Porque o mellor, claro, roubou uno a saber onde ou a saber de onde ven isto. Non hai un 100% de fiabilidade. Efectivamente, as garantías das que nos falaba agora María, pois esas visitas da Garda Civil frecuentes, esas taxacións que fai patrimonio, neste caso ese filtro non se pasa, así que a partir de aí, Rocío, pois xoga o azar. E a decisión de cada un. Exactamente. Claro, temos que dicir que a páxina web tampouco ten responsabilidade porque o único que fai é poñer en contacto un comprador que ofrece, por exemplo, unha virxe de 12.000 euros cun mercador, cunha persoa que queira mercar iso. Uh-huh. Pero a páxina web non se responsabiliza de nada. Estamos falando dun escaparate, mero escaparate. Pois pues aí queda eso, hai que ter cuidado. Eu iría ao anticuario mellor, non? Eu, dende logo que sí, home, con desconfiada que son, eu, indo no anticuario, non sabería moi ben se fiarme, pero bueno, teño que facelo. Oi, Yaiza, moitísimas grazas. Gracias a vos. Moitas gracias.